A implantación do bono gratuito para os usuarios dos trens de media distancia disparou o número de viaxeiros. Tanto é así que Renfe está a ter problemas para asumir a demanda. No caso do meu exemplo, eu antes gastaba en torno a 300-400 euros ao mes en gasoil no coche. Rodas e revisións aparte, non? Dependendo, ca subida do gasoil despois da pandemia máis, non? Entón, claro, pasamos a un precio de 20 euros un bono por 4 meses, non? O que se teñen traducido en necesidades de mellora que Renfe ten que implementar durante os próximos tempos, espero que o máis axiña posible, para que ese éxito sexa de verdade rotundo, non? Porque evidentemente é difícil asumir un incremento de viaxeiros tan notable como do que estamos falando sen incrementar o número de material rodante, sen incrementar o número de trens ou sen incrementar prácticamente as frecuencias que tiñamos antes da pandemia, non? As demandas desta plataforma estarán presentes no vindeiro pleno de Pontevedra. O PSOE levará unha moción para que o Concello inste o Ministerio de Transportes a mellorar a conexión ferroviaria do eixo atlántico. Seguir engadindo frecuencias, particularmente unha con saída ás 6 e 10 da mañá, tanto desde a Coruña como desde Vigo. Engadir tamén unha frecuencia nova con saída de Coruña entre as 3 e as 5 da tarde. En terceiro lugar, retroceder, desfacer, digamos, os axustes feitos por Renfe nos horarios para enlazar co AVE en Ourense, que fan que a estación de Santiago de Compostela entre as 8 e cuarto da tarde e as 10 da noite estea baleira, estea prácticamente sen servizo, sendo un... Estas son 3 das 13 reclamacións que recolle a moción, que contempla outras como a busca de sinerxías entre os servizos de media distancia e as prazas dos trens Alvia, empregar trens turísticos como lanzadeiras en traxectos curtos, solucionar os retrasos ou mellorar o funcionamento da web e da aplicación de Renfe. Hai veces que na app non tes o billete, entras na web e si tes billete. Entonces a veces é un problema de coordinación técnica tamén. E si é certo que, como sabedes, houve un momento inicial onde non se penalizaba a anulación de billetes, logo eso foise regulando. Puentes asegurou que o tempo que presentan esta moción no pleno de Pontevedra están tamén a traballar directamente para que o Ministerio de Transportes do Partido Socialista resolva estes problemas.